Voy a pedir a Andrés que case comigo. Que che parece? Normal. É dicir que estás de acordo? Pois claro que sí. Gracias. Entón, contoche o meu plan. Vou na levar a cear a un restaurante da Coruña coa desculpa de que teño unha reunión de traballo cun xuiz do Tribunal Superior de Galicia. Vaya rollo. E cando cheguemos ao restaurante, estaremos os dous sós, eh? O caso é que lle vou pedir a María que case comigo. Xa está. É que precisamente esta noite quedar eu con as amigas que che quero presentar. É que esta cea é moi importante. Por que non quedas con esas amigas outro día? Xa, pero isto tamén é moi importante. Sí, pero é que é un xuiz do Tribunal Superior de Galicia, María. E ti estásme falando dunhas amigas que podes ver calquera día, non? Así que o señor importante quedou pra xear con outro señor moi importante e eu teño que cambiar a miña vida por eso. Se te vas poñer así, mostear con esas amiguiñas túas, xa está. Era mentira que mamá che fose presentar unhas amigas súas. E tamén era mentira o do xuiz ese, do tribunal non sei que. Só eran desculpas. Tiñedes que falar, non? Adeus. Andrés, queres casar comigo? Creo que sí. Toma, Ladislao. Todo para ti. Así me gusta, Bertiño, facer un pouco de deporte. Sí. Vou xogar ao squash. Squash. Squash non é deporte ni... Vin eu na... Fui un c***ado os cazadores de focas en Groenlandia, mírate. Petróleo. É lo que che dija, mira, prácticamente é unha mestura entre rugby e máis baloncesto, non? Porque uns teñen que meter unha pedra nun burato e os outros impedilo, pero polo medio vale de todo, Berta. É o que ten. Non me digas máis. Un deporte o que se di sofisticado, non? É que che estou dicindo. Ti non estiveches en Groenlandia na vida, Petróleo. Vasme dicir ti a min agora o que fixen e máis o que deixei de facer. Logo. Ui, deixade de discutir, que isto a min traeme malos recordos. Só dixen que vou xogar ao squash. A squash, a squash, Squash. a squash. Oiches, Evaristo? Diz que vai xogar a squash. Squash, squash. Se fose xogar a tutti... Para que, Evaristo? Para cantar as 40? Ah. Sí. Marcho. Aguriño, ver. Pero que tú tenin que neno morto. O squash é un deporte fino. Dos que queiman calorías, che. Tamén baixar o lombo é un deporte fino dos que queiman calorías. O deporte máis completo que hai, dixo cheu calé. É un que practicaban os das pirámides, os egipcios. É lá. Que non teñen límite. Ti non te das conta do ridículo que faz inventando esas patrañas, chico. A ver, que queres dicir ti? Que a xente está farta de escuitar mentiras un día así e outro tamén. Nas noticias da televisión. Na túa boca, chico, na túa boca. Pero que pasa que a miña boca, lindiña? Que estés calado, chico, que cales. Pero se eu prácticamente hoxe non dixen nada, che. Ai, que non dixeches nada. Groenlandia, Que? o rugby, Aló. os egipcios, e todo no mesmo saco. E por riba, meténdote na vida da xente. Meténdome na vida de quen? Home, Celso, que? Onte a min quixéseme explicar como funciona o Tribunal Supremo de Borneo, Son un home de mundo, que queres que lle faja, Ladislao? Que queres que lle faja? E a min antante como había que coller os percebes. Por que ti tes medo de facelo? Ben! É para o carro, Que? Que eu cando quero son o millor, Ti? Sí. Ti non tes nin idea, Evaristo, non tes nin idea. Ti prácticamente pídelle permiso para usar en carro. Sabes o que che dixo, Petrolas? Que me dis? Que un día vouche arrancar esa lingüiña de trapo que tes. Ai, Mira, hoxe eu non sei que tendes vos, non sei eu que carallo tendes. Petrolas, que douche, Sí, Petrolas. Exactamente.
pensando eu que... Pensando, será soñando, ou imaginando, ou mentindo directamente. Roliña, que... Déixame en paz, estou enfadada. E eu non falo por falar. O que te queiras, o que te queiras. Petróleo, Petróleo que? Petróleo que de que? Ei, o rapaz non fixo nada, ou si? Descúlpame que... Sei que ten esta hoxe, non sei que ten. Si queres digo eu, eh? Calará 5 minutiños, Evaristo, 5 minutiños só. Iso é o que tiñan que facer algúns. Está desmenchendo todos hoxe, eh? Pero que pasa? Estes que teñen unha manía, unha estupidez. O que? Nada, home, tesonos por dicir que aquí Petróleo ás veces fala algo demais. Que conta contos exagerados e que sabe de todo e que dá consellos gratis. Eso que din eles, mira ti. Pois, eso é certo. Ai, que carallo. Sabe o todo o mundo. Por iso Petróleo, non? Petrolas, querás dicir. Ai, Ti Petróleo. tamén, Majo, ti tamén. É certo, Petróleo, que é que fa? Fixadevos no que vou dicir, se me sai da gana son capaz de non falar máis. Que? Porque eu teño, como lle chaman, o mental control power, que aprendí no yoga, na China. Vai, outra vez. Dicides que non. Ovellas, dicides que non. Canto vai? Que é unha aposta? Aposto polo que queirades a que son capaz de non falar en 2 días. Canto apostas, ó? Hola. Hola, Dani. Ven, anda, corre, que chegamos tarde. Teño que ir arriba a buscar os libros, ves? Sí, anda, vamos. Hola. Que tal? Ben? Que xa empezaches a organizar a festa? Para anunciar a boda? Ainda non. A ver se poño todo en orde, falo con Petróleo. Pero non lle dixas nada, eh? Non, ten que ser unha sorpresa, non? Home, a ver que caras poñen cando saiban que imos casar. Queres café? Non, xa almorzamos. Eu pensei que viñades a almorzar con nós. Non, xa, pero é que Dani tiña fame e piquei algo. E para quen queda todo ese café? Sinto. Tamén podíades vos baixar a almorzar a casa algún día, eh? Sí, podíamos. Non, en serio, nos estamos aquí todo o día. Vos nunca baixades a nosa casa. A nosa casa. A nosa casa é esta. E pronto vai ser a de todos, non? Vale, xa discutiremos iso. Non hai nada que discutir. Vale. Andrés, podemos marchar xa? Ana vai vir falar a nosa clase. Vai nos contar algo da radio. Sí. Que sí, veña, xa imos. Xa falaremos, vale? Ti non escapes, que eu non acabei aínda contigo. Eu non escapo de nada. E aínda máis invítovos a cear esta noite na miña casa. Vale. A miña. Andrés, veña, que é tarde. Sí. Aí está. O documento oficial da nosa aposta. A ver, lemo. Xa vou, un momentiño. Eu, ti, Celso Puja, con DNI tal. Comprométome a 2 puntos. Sigue. Non dicir nada, ningunha palabra recoñecida en ningún idioma coñecido desde as 12 horas do día tal, e dicir, hoxe, Ata as 0 horas do día tal de tal, é dicir, pasado mañán. Así que caladillo como un peto ata pasado mañán ás 12 da noite, me caen tal. Ok. Falta un minuto, para as 12. Se queres dizer algo, xa sabes. Sí, quero dicir que queda claro o que pasa se gaño eu a aposta, non é? sí, que temos que pagar a nosa débeda do bar multiplicada por 3. Un verdadeiro pastón, Evaristo. Será por cartos, Petróleo. Pon aí un chisme e apunto na libretada. E queda claro tamén o que pasa se perdes ti, Sí, teño que botar calado unha semana inteira. Ou borrar todo o que tes apuntado na libreta. Borralo sí, pero esquecelo nunca, eh? Atención, van dar las 12. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Un momento histórico na nosa vila, queridos amigos. Petróleo calado. Mirade que cara. Que grandísima pena non poder escoitar as fantásticas historias de Petróleo, a de Madonna, ou a do barco pirata, ou a da Filipina que a tiña atravesada. E mirade para aí, leva medio minuto calado e o bar parece outro Sí. donas e cabaleiros. Papito,
Importa che quedar aquí pola tarde? É que quero ir á perruquería. Quero pensar que eso foi un sí maleducado. Moi boa charla, Ana? Os rapaces estaban encantados. É que a todo o mundo lle gusta a radio. Non, pero fuches ti que nos deixou encantados. Explicaches moi ben o funcionamento da radio por dentro, é iso. Sí? E non é nada fácil tratar con 30 rapaces todos ao mesmo tempo. Pois ti manexalos moi ben. É que eu son o profe. Xa. É curioso O que? que é a primeira vez que falamos para algo máis que para nos dicir bos días. Que tal? Decepcionada? Non. Todo o contrario. Fixérame unha idea de ti, en fin, mestre. Mira, que quede entre nós. Pero os mestres somos bastante humanos. Xa non me refería a iso. Pois eu tamén teño unha idea formada sobre ti, que non che penso dicir. Pero hoxe sorprendíchesme. É si? Sí, estiveches moi profesional diante dos rapaces. Gracias. Sabe lo que estaría ben? O que? Organizar unha serie de visitas á radio para os rapaces. Iso sería fenómeno. Pareceme moi boa idea, Gracias. Non, gracias a ti, Ana. Gustasme, de veras que sí. Xa falaremos. Agora teño que ir para a clase. O máis urxente é isto. Que o hai que trasladar todo a Santiago e... Señor xuiz, estamos coitando? Sí. Por que non intenta concentrarse nesto? É que teño moitas cousas na cabeza, Pitusa. Pois eu deixo yo aquí. E cando teña un minuto, firma-o e chámame. Pitusa. Quería invitar a unha festa. A unha festa? Vostede? Eu e María. Cal é o motivo? Sorpresa. Vai vir. Xa sei que non é moi amiga de festas, pero... Que é iso de que non son amiga de festas? Claro que vou ir. Estupendo. Cando é? Non o sei. Cando teña todo preparado, teño que falar con Petróleo. Ben, de acordo. Avíseme en canto saiba. E firme iso, por favor. Sí, non se preocupe. Petróleo, mira, queríache pedir un favor. María máis eu queríamos organizar unha festa no teu bar para darvos unha noticia e sería dentro de 2 días ou unha cousa así. Que che parece? Petróleo? Petróleo? Pero fala, di algo, non? Estás aí? Chamo máis tarde, vale? Non hai ninguén, Colgaron. Mira. Ladislao, o elefante ten razón neso, Claro. Iso é o que sempre dixo eu tamén. Acordaste, Evaristo, daqueles tempos de debates aquí, de discusións, É de trolas. Miña nai que había trolas aquí. Que dixo que non lle collín ben? Que sí, que el precisamente era o que máis contaba. Que nos ia dicir que íamos botar de Venus a voz de aquí de Petróleo, Non tarde, este non aguanta. Pois dixo que non. Petrolo, cando queres que che traia os percebes? Dixo a palabra o... Non conta que é unha ledera, pero faltoulle nada, Cajina... Ladislao, está capaz de gañar a aposta, Que va, home, eso é humanamente imposible. Dime para él, que está que rebenta. Que cara de faneca brava ten, Atende. Petróleo, tes hora aí, Teño eu, así... Ya, está calado, home.
tardes, sí. Hola, María. Pasa. Mira, tes un minuto. Teño unha cousa que che contar. Sí, pero date presa, eh? Creo que me vou dar unha baixa laboral. E logo? Teño este ombro desfeito. Fun xogar ao squash, non sei, debe ser unha luxación. Doiche moito. Bastante. E por que non vas ver a Marcelino? Quen é Marcelino? Marcelino Rubiás, un compañedor. A min compúsome unha vez un cóbado e... Estás falando en serio? Claro. María, son Berta, médica. Acordaste? Que vou ir eu a un bruxo para que me cure? Non é un bruxo, é un compañedor. Cura con masaxes, coas mans. Veña, María, por favor, non me veñas con esas. Parece mentira. Parece mentira? Sí. Que é o que parece mentira? Que creas nesas cousas. Ai, mira, a min compúsome un cóbado. Non sei se pensas que o soñei ou algo así. Non, filla, ti saberás. Pero a mí non me intentes convencer. Penso que queiras. Eu non te intento convencer de nada. Pois logo deixo, anda. A ver, que me querías contar? Nada, que teño unha sorpresa. Cal? Todo no seu tempo. Ti o que tens que facer é coller o mellor vestido que teñas no roupeiro porque vas ir a unha festa. Ai, con que motivo? Ai, esa é a sorpresa. Cando estea todo listo, xa che avisamos Andrés e máis eu. Vais celebrar no petróleo. Andrés e máis ti? Pero que é? Veña, muller, conta, non me deixes con este suspense. Todo no seu momento. E se vas polo bar, dilles a todos que xa os avisaremos cando se celebra a festa, vale? Vale. Doiche moito, non? A ver. Moitísimo. Ai, sí. Pero a modo, eh? Aquí? Ai, neste, sí. Non é que me pareza mal, non é eso, Ana. Pero tiñalo que consultar antes de dicirlo a Xurxo. Consúltalo con quen? Contigo? Non sabía que era la xefa. Mira, Ana, facer programas cos rapaces da escola é algo que teño que decidir eu. Son a directora. Pois agora xa está. Estará. Non se volva a repetir. Vale, perdoa. Pero é unha boa idea, non? Ademais, xa vai sendo hora de facer desta emisora algo profesional. Profesional. Pero a ti que che pasa, tía? Pero por que me ten que pasar algo? Pois porque estás moi rara. Non hai quen che entenda. Primeiro de mango e agora esto. Non irás volver co tema de Mangui. Non, tranquila. Sabe lo que che pasa a ti? A ti, a Mangui, a Chano. Que? Pois que sodes unha panda de críos. Hola, sabe lo del petróleo? Fixo unha aposta e ten que estar calado 2 días e medio. Podemos ir facer algo no programa, non? Seguro. Pero facede os sós. E agora que lle pasa? Ai, mamá Ana, que pensa que somos unha panda de críos. Onde está este disco? Hola. Petróleo. Pasme un café? Oye, ti non saberás nada da festa que queren celebrar aquí Andrés e María, non? Di que lle gustan, que non, as festas que non lle gustan moito. Ou gustan ou non gustan? Que non coñen ben cando é, que se celebra, Berta? Non sei. Queren nos dar unha noticia. Din que queren que sexa unha sorpresa. Mira, pero ti que tes? Que Santa Plácida por fin escuitou as nosas plegarias, entendes? Vas ver. Celso, contalle cando estiveches de copas con Depardieu alá en Cornualles, home. Deixa. Ti tu leaches. Non, tranquila, total, é mentira. Ben sabemos que todo é mentira, o que conta Celso, non? É mentira. Que queres que subo isto? Subo. Armache la boa a ti. Agora non vai haber que no cale. Pero de verdade que non vas dar nin chi? Non pode. Ata pasado mañán pola noite non pode. Fixemos unha aposta. Foi idea miña. Collina dunha película destas neorrealistas italianas dos 50 que... Vale, Ladislao. Non vai a ser que teñamos que facer outra aposta contigo. Claro. Que che pasa? Manquei o ombro xogando ao squash. Ves, eso pásache por ser tan deportista. Sí. A ti non te collo nestas, verdade, Evaristo? A mí non é petróleo tampouco, Non podo mover o brazo.
Por que non lle prohibistes tamén que rosnara? Que lle dis? Retorcer a roupa. Non. No. Que Marcelino. Que vai a esa compañedora, Marcelino. Deixadevos de compoñedores, anda. Vou ir ao traumatólogo. Como vas ir ao traumatólogo, Bertiña? Estás moi guapo calado, sí, señor. Calado. Calado é un falar, Berta, porque este... Oi, ata cando ten que estar así? 2 días e pico. Quedo aquí para velo, Taza, encheme a taza. Xa lle dixen a Berta o da festa. Ajá. Pero non lle contarías nada, non? Non. Pois eu xa avisei a Pitusa e a Petróleo. Que, por certo, estaba bastante raro, Por? Non sei, pero contestou gruñendo ao teléfono. Algo lle pasará. A ver, Dani, Iria, á mesa. Está? Carai, que pinta ten, Sí. Eu quero moitas patacas. Xa, pero antes de empezar, debemos brindar polo cociñeiro ou non? Pois veña, algo rápido. Unha por aquí. Gracias. E outra por aquí. A ver, brindo porque cando vivamos todos xuntos sigamos desfrutando das receitas deste chef. Veña. Chin. Xa está, podemos empezar, non? Eu tamén teño que dicir algo. Veña. Nada, que esteades tranquilos, que este cociñeiro estará moi honrado de ocupar a nosa flamante cociña. De cando en vez, Tampouco é tan flamante. Bueno, xa teño desde hai uns anos. A túa nova muller, a nova, da casa nova. Que casa nova? Non podedes falar despois de cear? Non, senta. María, a casa nova. Tenemos que buscar outra casa, non? Sí. Seguimos vivir todos xuntos. Non? Non. Isto vai mal, María, non te entendo. Ti queres seguir vivindo na túa casa? Pois claro que quero. A mí gustame a miña casa, a da agora. Muller, eso pode ser, pero se Andrés quere outra casa, hai que buscar outra, eso está claro. E iso por qué? Pois porque sí. Home, non sei. Non sei, pero se imos empezar unha vida todos xuntos, eu creo que deberíamos buscar unha casa nosa, non sei. Mira, agora non quero discutir, vale? Vaya, empeza ben o matrimonio, Ti Pícale come. Papi, bichame o libro. Ai, tampouco va a falar na cama. Ai, parecen peladitos. Mira, sabes algo da festa esa de Andrés e María? Ai, está insoportable. Apago. Cuidado, non vaya a falar en soños. ¿Qué estás haciendo? Ok.
tense que cuidar. Eses bronquios non están moi ben. Deixei de fumar hai 3 meses. Xa, pero imagino que levaría fumando 30 anos aproximadamente, non? Máis ou menos. Mire, voulle dar un xarope para a tose. É algo por se lle sobe a febre. Como se chama? Marcelino Rubiás. Que lle pasa? Nada, o ombro. Forzou o golpe. Xogando ao tenis. Non, ao squash. Como o sabe? É bastante frecuente. Eu sonlle compoñedor. E se vostede quere, podo axudala. Non, gracias. Se lle vai a máis a tose, chámeme ou pase por urxencias directamente. Moi ben. Moitas gracias, doutora. De nada. E faga exercicios coa cabeza. Mova de dereita a esquerda. E llevou pro ombro. Ata logo. Ata logo. Xurxo. Hola, Ana. Estiven traballando no que falamos onte. Sí, que tal? Creo que podemos empezar cas visitas á radio a semana que ven. Estupendo, que eficacia. Xa ves? Oye, ti, Paula e Chano, estades facendo un traballo extraordinario. Eu escoitemos todas as mañás. E polas noites? Como polas noites? Eu fago un programa polas noites. Sí. Pois terei no que escoitar tamén. Se queres, podes vir á emisora a ver como o fago. É boa idea. Queres vir esta noite? Esta noite? Non sei... Veña, di que sí. Vale, pois sí, irei. Pois vémonos ás 11 na emisora. Ás 11, tan tarde? É un programa nocturno. Vale, pois sí. Ali estarei. Perfecto. Vémonos. Ata logo. Aí o temos, aí o temos. Esta vai. Celso! Chapapote, dijo Celso! Que? Ei! Arriba! Es que hai un tipo no bar que pregunta por ti, un colega teu ou... Sí. Pero colega dis que íntimo de vez, Sí, que por lo visto traballou canda ti onde dixo... Nos mares do sur. Do sur, sí. Non, era nos mares do norte. Sí. Alá, no estranxeiro, en parte do estranxeiro. Por onde adiante, que sei que activastes unha pelexa e todo en Macao, que gañou, Dixo. Sí, nunha moto a 4, sí, cun submarino, xa sabes con non? El, así, ancho, non? Xa me sei que navegaste xuntos os dous, houve aquela tormenta, un barco de bandeira palameña, e ti cagabas con medo. Que? Di, que pinta ten? Non, o nome non o dixo, pero dixo que tiña unha foto túa con dúas chavalas, unha en cada brazo, que era unha cousa que metía medo. Disque, Que, chapa, non queres saber que pinta tan de pinta, ni nada? Sí. Que pinta ten, dixo? Cala a boca, ti, que imos perder a posta, mona? Se cada vez teño culpa eu de que non entenden os juveñidos de petróleo, non? Pero que tens que calar a boca es ti, non Pero eu. de que, se cada vez que vai dicir algo vas ti, dis ti o que ten que dicir. Cala! Celso! Xa te o dixo? Alá vai. Dis ti, non? Ai, non. Queres levar que respetan as Non orellas? empecemos con violencia, Evaristo, que acabamos os dois no mar, E non sei como demos en falar de onde viviríamos cando, se algún día casamos, vai. E vai el e di que quere comprar unha casa nova. Co casado, casa quere. Celia, iso está ben para a xente nova. Nós non estamos para refráns. Ademais, temos casa. Polo menos eu. Queres un consello, nena? Os consellos dallos a el. Mira, María, os homes hai que saber como levalos. Sí, levalos lonxe. Eso tamén. Eso sí. Pero faime caso. Ti dille que sí? Que sí a que? A todo. E despois faz o que che dé a gana. Sempre fui así. Pois vai a solución. Cando discutamos, digo todo que sí e despois fago que me peta. O sistema funciona. Os homes creen que mandan e son felices. Nós mandamos e tamén somos felices. Que máis queres? É que eu xa non sei que dicirlle. Non dá entrada en razón. Nin ti tampouco, nena, nin ti tampouco. Celia, é a miña casa, non a quero deixar.
A mí non me tens que convencer, convencio a él. Claro que ao mellor, co tempo, non era tan mala idea cambiar de casa. Mira, ti vai ali e dille que vas facer o que el queira. E ao instantiño estaredes facendo o que queiras ti. Sí, seguro. Acórdate de min cando pase. Vale. Logo veño, Tarda o que queiras. Hola, Carmiña, pero aclárame unha cousa antes de marchares. Que? A festa ese que facedes ti e Andrés. Por que? Ai, que muller esta, é unha sorpresa. Entendes? Non che podo contar. Non? Non. Ata logo. Ata logo. A ver, Carmiña. Non é tan raro. Como explica a acupuntura logo? Non compares, Xurxo. A acupuntura ten unha base científica e hai médicos que a practican. Por suposto, pero basease en fluxos de enerxía que polo visto corren polo noso corpo. Non é exactamente así. Pois os médicos occidentais aínda a seguides buscando. O dos compoñedores é distinto. Curan seguindo o seu... O seu instinto e a súa experiencia. Que non son garantía ninguna. Pero como que non? Teñen o don de sentir o corpo dos demais, e iso levano facendo non sei cantos anos. Pois a min parecenme outra versión das meigas. Mira, os compoñedores existiron sempre, están aí. Son como fisioterapeutas, pero sen pasar a selectividade. Xa. Ademais, Marcelino non engana a ninguén, eh? Se non te pode curar, sei que é o primeiro en dicircho. Non me caeu mal o tal Marcelino. Inspiroume confianza. Pois nada, proba a poñerte nas súas mans. Non sei. Non tes nada que perder. Non, aí tes razón. Pois, Sí, vou no ir ver. claro. Xa verás como che compón o ombro. Quen me dera. Case non podo mover o brazo. Ai, por que non ves comigo? Non podo, xa tiña que estar corrixindo exames. Pódelo facer despois, pola noite. Sí, pola noite podo, pero teño unha cita. Ai, sí. Sí, vou ir á emisora a ver como fai no seu programa. Moi ben. Organizou unhas visitas para os rapaces da escola para ver como funciona a radio e iso. Portouse moi ben, eh? Xa. Hola. Hola. Pasa. Gracias. Só che quería pedir desculpas. Onte paseime un pouco. Sí. Eu tamén estive bastante desagradable. Eu pensei no mellor. Eu tamén. Se queres, buscamos casa. Non, esquece. Viviremos onde queiras. Como? Que viviremos onde ti queiras. Se queres quedar na túa casa, quedamos ali, non pasa nada. Eu que non quero é que esteas incómodo. Non estarei. Mira, é moi fácil. Se ti és feliz, eu son feliz. Xa está. Espera que yo conte a Celia. Contarlle que? Nada. Que tamén che quero. Dasme un bico. Se insistes. Chamou Belinda. Temos o bar listo para a festa mañá. É Petróleo que dixo. Petróleo? Petróleo non di nada. Non pode, é por unha aposta. Que aposta? Resulta que o señor Ladislao e o señor Currás apostaron con Petróleo a que non era quen de estar calado durante 2 días. E por iso gruñe polo teléfono e fai esas cousas tan raras. E quedanlle, pois, 11 horas. Ola, botei a conta a ver o que se lle debe a Chapapote, ó. Sí, te levamos unha barbaridade, neno, 3.000 cada un. Iso non é nada, ó. Pesos, estou falando de pesos, 3.000. Multiplica por 3 son 9. 45.000 pesetas. Home, que gina, cada un. Cada un. Pero se son 4 ou 5 follas de libreta, meu. Sí, como mínimo, como gaña aposta petróleo, estamos listos. Pois hai que armar unha trampa para que fale, eh? Sí, a verdade é que cando dixemos que non podía falar non pensei que tomara a aposta tan en serio, eh? O que tens é que pensar nalgo. Neso estou. Pois pensa, non tes estudios, Sí, acaba. xa sei, podemos dicir que nos conte de cando estivo alá na selva virxe, que dis que cando marchou non había nin selva nin virxe xa por aí. No.
Eu creo que este peixe non pica con esa carnada. Ai, non. Non, É con cal. hai que armarlle unha estremonía das gordas, eu que sei, que morreu Belinda ou algo así. Evaristo, que máis animal xa non pode ser, perdoa que cho digo. Tamén dixen algo así, Xa está. O qué? Toma nota aí. Que poño? Escribe. Imos os dous, non? Imos os dous, non. Non. Imos os dous. O non. Ah, o non. O non. Bora. E vas ti, agarras, colles e dix. Amodo. É para hoxe, meu amo. E vas ti... Bos días. Que tal vai esa tose? Bos días, pase, doutora. Moito mellor. Acertou vostede co tratamento. Non era moi difícil. Sen embargo, isto a min tráeme... Era do ombro, non? Sí. Déixeme ver. Tampouco a ser tan difícil, dixo eu, non? Home, eu creo que é unha luxación. Sente. A ver. Un retorcemento. Un retorcemento? Non sei eu. Un retorcemento. Quita a camisa. Quita a camisa, doutora. É necesario? Que pensa vostede cando algún paciente lle pregunta eso? Ten razón. Pois Perdoe. entón, quita a camisa, se quere, Sí. Sabe unha cousa, doutora? As lesións dos coascomas do tenis sonlle moi parecidas ás da ceja. Ai, sí? E como relaciona? Retorcementos, demasiado esforzo no ombro ou no cóbado. Antes era coa jadaña, e agora coa raqueta. Bueno, imos ver. Au! Aí doe, non? Moito. A ver, bota a cabeza para atrás. Aí. Isto vai moito mellor. Aí está. E estes días teña cuidado de non coller pesos nin facer esforzos bruscos. E xa está. Díjamo vostede. Anda, pois sí que está, sí. Parece mentira, Só con poñer as cousas no seu sitio, doutora. Pois nada, moitas gracias, Marcelino. Pódolle chamar Marcelino? Non teño outro nome. Canto é logo? Doutora, non lle vou cobrar. Xa sei que é a primeira vez que vostede confía en alguén como a min. Ademais, vostede tamén me curou. Pois o dito, Marcelino. Moitas gracias, de verdade. De nada. Ata logo. Ata logiño. E aquí? Non hai ninguén. Non, estamos sós. Falo o programa ti soa. Hoxe deixeno grabado. Como que grabado? Sí, fago moitas veces para non pasar a noite aquí. Pero eu viña a ver como facía o programa, Ana. Podémolo escoitar os dous xuntos aquí. Para iso tamén os coitaba na casa. Sí, pero xa que viñemos... Mira, case mellor marcho, É que aínda teño moitas cousas que facer. Xa as farás mañá. Non vas poñer o programa, non se ve nada. Non tes calor? Dame isto. Ana, mira, é que é moi tarde. Sabes, que tal se falamos mañá? Non o estragues, anda. Pero estragalo que? Mira, eu non sei... Sí que sabes. Isto non está ben, O que? Isto. Pois eu preferi outra casa. Tranquilo, home, non o tomes así, non pasa nada. Si a casa delas. E que? E que? Ti viche o cuarto de ella? Sí. É o máis grande da casa. E non creo que me deixe a min, precisamente. Non, niso tes razón. É que non sei por que tiveron que gañar elas. Nós non queríamos vivir nesa casa, Andrés. Dani, non se trata de gañar ou perder, entendes? Xa. Ok, teñamos unha conversa do home a home. Ai, non, eso sí que non. Espera.
As mulleres hai nas que saber levar. Xa. Deixando que fajan o que las queiran, non? Non, iso é precisamente o que queremos que elas pensen. Entende? Entón que? Imos buscar outra casa. Ajá. Pero con tranquilidade. Non hai necesidade de discutir. Xa me parece a mí. Esta... Acaba iso, que é tarde, venga. Vale. Vou abrindo a cama, vale? Vale. Ana, estás segura do que faz? Hai preservativos no control. Non me refiro a iso, refírome a ti. A min? Claro que estou segura, profe. Non me chames profe. Vale. Pero como se che ocorreu? Xurxo. Que? Falamos despois. Despois? Sí, mellor falamos despois, tes razón. Teño ganas de verlle a cara a Dani. Iria. Onte estaba dicindo na escola que íamos vivir noutra casa nova. Ai, sí? Sí, e riuse de min. Xa verás agora quen ri. Non te pases, Creo que veñen aí. Xa verás, seguro que non quere falar do tema. Iria, o que non quero eu é vervos discutir xa pola mañán, vale? Hola. Hola. Hola, Iria. Bos días, Dani. Veña, Iria, apura que é tarde. Eso. Un momento. Teño que ir ao meu cuarto. Sabes, Dani, é un cuarto grandísimo. Máis grande que o teu. Sí, muller, sí, ti conta. O teu non está tan mal, non? Dá atrás, pero... Iria. Deixos, muller. Veña, Iria, que é tarde, de veras, vamos. Só estaba explicando algunhas cousas a Dani. Por se o collen de sorpresa. Xa estou farto. Non imos vivir aquí. Pero que dis? Colla a mochila, veña, Iria, espero vos no coche, vale? Dani, como é eso de que non ides vivir aquí? Andrés díxome a verdade. Imos buscar outra casa. Ai, sí? Sí, e tamén me dixo que aceptábamos vivir aquí só para non discutir. Mamá, eso é mentira, non? Ai, non sei. Haberá que preguntar yo ao señorito Andrés. Veña, marchade. Decidiría Andrés que quero falar con el. É polo da festa? Sí. A ver se hai festa ou non hai festa. Vas vivir aquí polo menos 40 anos. Sí, seguro. Apostar, Juanda. O que queiras. Mona. Ti. Que hai petróleo? Pois vin afito no porto, falando con tipo grego. É un millonario grego, así tipo Onassis. Ajá. E que fará un tipo tan millonario aquí en Porto Sás? Sí, que raro. Precisamente ven aí Fito. Hombre, Fito. Contalle a petróleo o do millonario grego, o do grego. O grego, claro, o grego, que diz que quere comprar un barco de pesca, é máis que... Ti cala que ti non che toca. Tulle, apunta. Sí, é que está disposto a pagar o que lle pidan, polo barco, claro, polo barco. Interesante, petróleo. Calquera cousa, non?
O que lle pidan é, o que lle pidan. Foi o que me dixo o millonetas ese. Diz que está disposto a pagar 20 millóns ou máis, por un barco de pesca de 20 metros de 7 metros de eslora. E máis de manga, outros 3, e máis 20 de estribor. Por que berras así, Evaristo? Quen berra así, Belinda? Refrescos de naranja. Creo que di que lle pediste calquera cousa. Pois eu quero unha. Ti quieto aí. Tedes que medrar, Fofito. O qué? Se non hai refresco, négome a falar. Será sindicalista. Como era o do millonario? Que, resumidas contas, que hai un tipo que está disposto a comprar un barco igualito ao teu. Sí? Se queres saber algo máis, ti pregunta que non xa... Claro. Queren que traduza? Sí, eso non o coñezo. Logo, ti enténdelo? Mais ou menos. Creo que ven dicindo algo así como coa historia esa do millonario grego non pica ningún pancho mareado. Así que, si queren que fale, inventen algo mellor. Entándense ben de carallo, Veña, que é tarde. Está a música posta? Sí, xa deixei todo preparado. A ver, Esto que é? ti sabrás. New Age. A mí non me mires, eu non o puxen. Pois que extraño, porque eu antes saín de última e deixei o disco posto. E que puido vir despois. Para escoitar isto, ademais. Que é eso? O que? Eso de aí. Isto é de Xurxo. Levaba a posta onte. Xurxo. É que facía aquí Xurxo. O único que sei é que Ana foi falar con el, pero... Pois logo virían para aquí despois. Pola noite? A que hora marchaches ti? Eran case as 11. É que virían facer Ana e Xurxo aquí ás 11. Escoitas New Age. Xa. Esta Ana, como non teña cuidado, vai levar un disgusto. Trae iso aquí. Que vas facer? E que queres que faga? Devolverle a Xurxo? Tal ojo, María. Tal ojiño. María, e logo non me vas contar de que vai a sorpresa esa que nos ides dar esta noite. Non, Celia, porque deixaría de ser unha sorpresa, entendes? Nen sequera unha pistiña. Non. Veña, muller, que xa sabes que son moi curiosa e non aguanto estes misterios. Hola. Ai, hola, Berta. Hola, que tal? A ver se a convences a que nos adiante algo da sorpresa desta noite. Eu? Non, Pensas que non o intentei xa? Sen éxito ningún. Eu renuncio. Xa o saberedes. Berta, xa non che doi o ombro. Non. E logo tiñalo mal. Sí. Adiviña quen me curou? E quen ia ser, Marcelino Rubiás? O mesmo. Claro. Oe, teño que recoñecer que é un fenómeno, Eu non sei como fixo, pero de súpeto, xa estaba ben. Para que aprendas. Cala. Cala, que queda o peor. A penitencia. E logo? Os do bar. Xa sabedes como son, non? E a mí non se me ocorre outra cousa que criticar os menciñeiros diante deles. A que me espera? Eso pásache por lista. Estáche ben. Vale. Non che dixeron os rapaces que quería falar contigo? Sí. Sí, o que pasa é que tiña traballo pendente e quería rematalo. Andrés, imos deixar as cousas claras dunha vez, vale? Onde imos vivir cando casemos? Onde ti queiras, cho dixen. Veña, non me veñas con esas outra vez. Vale. Vale. Mira, o que eu prefiro é que busquemos outra casa. Entendes? Unha casa na que vivir cando casemos. Por qué? Quero que sexas sincero. Pois porque esa é a casa de Suso, María. El construíuna,
Ali viviches ti con el. Eu prefiro que busquemos a nosa propia casa. Vale, pareceme razoable. Así? Sí. Entón compraremos outra casa. Sí, Así, sen máis. sin máis. E que? Tes todo preparado para a festa? Sí. Sí. Incluído un brillante discurso. E como é? Pois é. A ver, atención todos, que aquí esta e máis eu imos casar, así que... Veña, brindemos antes de que nos arrepintamos. Hijo, que rayos será o que nos ten que dicir o xuiz? Desconfío que será algo bo, Ti non sabes nada, non, papi? É certo, Petróleo, ti és moi amigo de Andrés. Algo saberás, O que é o xuiz amigo deste Badulac. Perdemos a aposta, Fai trampas, Seguro que cando chega a casa fala como un descosido, non, Belinda? Pois non nin palabra. Esta é a nosa, esta é a nosa. Onde che caiu? No, onde che caiu? Bota un xuramento, home, bota un xuramento que axuda. Fala aí con Berta. Ben, nin por esta fala. Pobrecito. Mugrosos. Xurxo, Hola, Chano. mira, isto estaba na emisora. Sí, home, gracias. Apareceu ali esta mañá. É que non sabía onde a deixara. Estaba na emisora. Sí, gracias, xa mo dixeches, Chano. Importache se che pregunto que facías ti na emisora pola noite? Fun con Ana. Pero Ana deixara o seu programa grabado, non? Sí, xa o sei. Entón? Entón, que queres que che diga, Chano? Só o que facíades ali. Quere a historia completa ou unha versión resumida? Eu só quero que entendas, Ana, Xurxo, está pasando unha mala época, é o que menos lle fai falta. Se non te importa, non é asunto teu, vale? Ana é amiga miña, É miña tamén. E aparte de ser a nosa amiga, é unha persoa adulta. Unha persoa adulta que fai o que lle dá a gana. Vos saberedes o que facedes. Exacto. E gracias por traerme a chaqueta, Chano. Vaslle facer dano a Ana, Adeus, Chano. Atención, atención. Gracias a todos por verdes, ante todo. A noticia que vos temos que dar, aquí María e máis eu, pois é que imos casar. ¡Home! Xuiz, descanse un poquillo, non? A ver, por aquí. A ver, no. Vaya sorpresa, non, de Andrés e María? Non, tanta non. Que vas beber, champaña? Non debería, Porque tomo 2 copas e póñome. Ai, sí. Petróleo, por favor. Pose aquí outra copiña aberta. Cantas copas vas necesitar para pensares que son irresistibles? Xurxo, viches a Ana? Ana? Non teño nin idea de onde está. E logo por que xa non che pregunta a ti por Ana? Eu que sei. Será unha parvada, pero eu síntome moi orgullosa por Celso. Fui tan duro pa él. 2 días e medio sen falar. Que non diría, Escucho eu. E faltan só 2 minutos pras 2. Isto, doutora, dis que xa se andou do ombro, seca, non? Xa andei, sí. É que non fui ao hospital, Non fun ao hospital. Ai, non. Fun un da Marcelino. Ai, sí. Fixade xa, que non estou de humor. Ai, se non está de humor, pode ir onde Marcelino outra vez. Sí que tamén cura a soberbia. Mira para eles. Berta. Marcelino, que fai vostede aquí? Marcelino, que? Vas a ensinar un par de trucos aquí a médica, non? Evaristo. É a miña muller, subiulle a febre e non se move da cama. Xa sei que non é o momento, pero se non lle importa... Tranquilo, vamos.
Marcelino, e logo por unhas febres, fai ti unha reviravolta, me amo. Vai, curandeira. Atención, atención. Falta menos dun minuto para as 12. Petróleo volve falar. Home, xa era hora. Ainda non me dixo nada da boda. ¿Lo que te ten que decir? É que lle quería pedir unha cousa. Ok. Pois que fose o noso padriño. Ay, claro que sí, Dillo, claro. Estupendo. Aí vai, aí vai. Aí vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3... Pero como non vou querer ser o teu padriño de boda, só? Falache, perdete a aposta. É que non me din conta, veño un abrazo. Só tanto ten que lle den a aposta, hombre. María, felicidade. Gracias, Petróleo. Pois eu xa fui un padriño de boda en Sicilia, lo que ali as bodas, oíste? Ali as bodas non son como aquí. Tiñades que ver ali unha boda, pero ali ser padriño xa sabedes o que... Oístes? Que xa fui un padriño de bodas eu en Sicilia, unha... O nel este, pois... Me jamaron molí nunha boda, pero aquelo... Está chegou hoxe. Xa sei... Foi un erro. Un erro ten calquera, non? Oi, que ler. Xa sei que faltaban uns segundos de nada, pero que non fun capaz. Oh. A ver, muller, vamos me falar dunha vez. Pero estás enfadada, Lindy. Boa. Onte a noite que falar seguido. E hoxe ti aí, groña que groña. Mulleres, é que non hai demo que vos entenda, ó.